Ricardo, non só te poñemos a música CC para entrar, senón que en riba o reportaxe dun dos ídolos, dos seus ídolos de Rosendo polo ti tamén. Xa ves. Con un poquinho de traición, non? Bueno, pensa que son eu, que le, como se levara patillas, as miñas gafas, xa está. Xa, bueno, eu pensei que aquí veñas a falar de outras cousas. Veño a falar de outras cousas. De discos roubados, evidentemente, demais. Sí, e algún queda. Por bueno, exemplo, poño outro exemplo. Veña, outro. U2, o seu último álbum, No Line on the Horizon. Que neste caso non é que alguén pues, utilizara as súas artes para dispoñer de disco na rede, senón que se entende ou se supo despois que apareceu a través da súa discográfica australiana. Anda. Que puxo a venda o disco semanas antes de que saíra comercialmente en internet e tan pronto como se deron corta cortaron o grifo, pero claro, desde o momento que unha persona ten o disco, todos os demais pero podemos dispoñer. Eso ten trampa, non? Eso é demasiada casualidade de que a propia compañía dun grupo como dous se lle escape algo así. Eu son da opinión de que todo o que ven facendo dous nos poñamos 10 últimos anos é unha operación de marketing. E se escapa a compañía en Australia ou donde sexa, é que eles están polo medio. Eso está, teño bastante claro. Ti pensas que hai posibilidade de que U2 poda vir tocar por aquí no 2010, como se di? Por exemplo, no Xacobeo. Coido que se está traballando nelo. É máis, existía xa posibilidade para o 2009, pero dado que o Ano Santo e o Vindeiro, quedou un poquinho aparcado e coido que vai haber dúas datas en España e unha delas pode que se xa en Galicia. Sí, eso é o que temos nos entendido. O que pasa é que parece ser que os que andan neso teñen un liseiro problema de... En fin, xa nos entendemos. E de recinto tamén, o sea que non sei, a ver se o que falábamos das obras do Monte de Gozo, do Gozo non se retrasa, sirve para Bruce, pode vir U2, en fin, todo o que se teña que poñer as pilas, que as poña, que nos, por nos non vai ser tamén o de contalo. Bueno, temos algunha recomendación para esta semana, que isto tamén lle toca facelo a Ricardo cando ven? Pois faremos entón. A ver, temos o Rock in Praza, en Carballo, o Benres 19, con xente como Roy Loni, que estaba nos Flaming Groovies, carai. Os Chesterfield Kings, que podemos decir que é o grupo principal, unha banda local de Carballo Nova que fai rockabilly, ou os Amesugas de Santiago. Todo isto, dentro das 9 da noite, como diría Ricardo, pola patilla. Esto sabedes, non? Exactamente. Pola patilla. Pola patilla. Vese vos despistar. Bueno, en fin. E vale. Ademais desta recomendación, outra que nos vai levar cousas que pasan a Ourense. A Ourense. Hai o Festival Fax, que son o Benres 19 e o Sábado 20, con bastantes bandas por aí. Hai grupos portugueses, grupos que fan música africana. Está Chantel, que é un rapaz que fai electrónica desde Centro Europa. Ou Los Suaves, que evidentemente tocan na súa cidade, son cabeza de cartel e pois pode ser que presenten tamén temas do seu novo disco. E tamén Mitocondrias, por exemplo, de outros grupos. Sí, sí. Bueno, a mí dame a sensación de que Ricardo non está, pero o seu espírito sí, Baliño, porque sí, que se enriba tamén lle falas dos Suaves, tamén lle falas de Mitocondrias, tamén lle falas de todos estes grupos ourensanos. Rosendo, ACDC, todo, total. Eu non sei, bueno, damos unha recomendación máis para os que non queran agardar a fin de semana, porque creo que ven alguén moi importante aí abaixo a un pasiño, en Porto. Efectivamente, en Porto, Marilyn Manson, que ainda non tocou nunca en Galicia e estará o día 17 no Coliseo do Porto a partir das 8 da noite, entendo que é hora portuguesa, por un precio que ronda entre os 25 e os 35 euros. Oportunidade, diría que única. Unha oportunidade case que única, o das 8 haberá que comprobarlo. Por lo menos que saian unha hora antes, os que queiran ir non se metan en líos. Xavier Baliño, gracias por estar connosco. Un aplauso. Moitas gracias. Por si fuera pouco, todo o que nos vende contar Baliño, aínda